Este lugar de Liñares de luxo parece vila. Ten unha rosa na entrada e un carabel na saída. Este lugar de Liñares, lugar de moito placer. Tamén. Ten un loureiro no medio que fumega sin arder. Bueno, si, hai tantas, había Tiñas tantas. que vir unha mañá. Había tantas, miña filla. Marcharon moitos matrimonios coa familia. Para México e para outros para Alemania, outros por aquí. A juventud iba así. E acabouse a festa, acabouse a pandeirada. Eu vivía en México e viñamos todos os veranos aquí, entonces é como o meu hogar. Esas cancións, esas cantigas en Liñares é moi importante, sempre foron transmitidas de avós a netos, a fillas, e aquí a xente actual ou a miña xeneración e así non o ve tan importante, pero é algo que é historia. A ver, falas ti. Bueno, Fala ti. Non podes falar de alto. claro, no, pero tú eres a maior, entonces que eres máis bella. Sí, pero saben malo demo por demo que por vello, como é a cousa. Bueno, é igual, viñan os mozos de fora, claro, esta que está no medio, A lata. e dali outra pandareta, e daqui outra. Dúas panderetas, ou a veces había tres. Jota, muñeira e vals. Eso, ya a lata. Jota, muller e vals. A lata tocouse sempre. Como que animaba máis. Como que era un... Non a tocaban en ningún sitio. En axuda... Máis que aquí. Unha axuda coa pandereta. E despois ainda había xente por trás que non tocaban, Sí, non sabían. cantaban. E cantaban, axudaban a cantar. Que despois había tantos cantares tan bonitos. Sí. E a jota iban moitos. Non lleva un solo. E a muñeira. E a muñeira tamén. O valse, ainda máis. Bueno, ibanlle tantos gallegos e castellanos, Sí, ibanlle sí. de todo. E cantábamos, porque o cantar aquí, mira, bueno, as mulleres de Xirarja e os homes de Liñares, iso non había quen lle competise, porque aquí había cada voz. unhas maravillas, sí. Despois deixáronse de facer, porque non sabes, xa non había juventud. Claro. A juventud marchaba. Sí. Entón, despois, a quen lle facías? Non había xente xoven. Entón, despois, non deixáronse de facer, e claro, e acabouse a festa, acabouse a pandeirada. A tres partes, tres foros e unha quedou. A vida esta era moi esclava. Eu sola, co rapaz que tiña, Antonio tiña, cando me fui para Palamos tiña 10 anos. Con 7 anos xa iba soliño coas vacas. Eu cheguei xa lá e dixo, bueno, a Sira que estaba a Liñares morreu. Aquela morreu, acabouse. Agora aquí naceu outra, que isto é unha maravilla. Esta festa non vai boa, alas viñas do turreiro. Esta festa non vai boa, manda toca lo reiteiro. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Carece. Este é o da jota. Ai, a lata que pasada. Este é o da jota. Si, a lata, agora xa non... Meus avós son daqui, por problemas do diñeiro, bueno, do país, meus avós tiveron que emigrar a México e ali naceu miña nai. Eu vivía en México e miña nai me meteu no centro galego, onde ali aprendín a tocar o tambor e a gaita. E despois, cando me vin aquí a vivir, fun a Biariz e me enseñaron tamén
como miña nai se metera tamén a pandereta, eu quería tamén participar e tamén me metía a pandereta e pouco a pouco fun tocando de todo. Sempre supen que miña avoa Olguita era tocadora ou pandereteira aquí de Liñares e despois cando tiven o interese de aprender a tocar con a miña nai a pandereta, xa me baixaba a súa pandereta, xa me ensinaba, mira, o golpe, me baixaba libros das cantigas, de onde saían elas. O problema que non, o que se facía antes, que era casi todos os domingos, casi todos os días de carnaval, casi todos os días de Santa Isabel, que era sempre tocar, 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 te aprendías, pero agora que non é tan continuado. Non hai humor, hai pouca xente. Sí, tamén hai pouca xente. Hai pouca xente, entonces Non agora quedou máis en nós, porque as que ven xa non saben. Ese é o que me fastidia un montón, como que moi poucas veces. Eu sempre intento animalos, aunque sea escoitalos ou saber un pouco, pero moi poucas veces queren aprender ou queren coñecer un pouco. Entonces, desgraciadamente, da miña idade, moi poucas estas persoas, solo eu. Entonces, cada vez que hai unha oportunidade, e máis agora que eu a podo ter, xa tendo concienciado todo isto, aproveito o momento e sempre toco con elas e sempre me acollen, sempre me ensinan e sempre todo. Todo o mundo estudiaron e ten os seus traballos. E ya hai xente, porque eu teño sobrinhos, e están dixo outro. Pero que estuvera aquí en Res non facía esta festa. Nin lle turra, nin aprende, nin o saben. Bueno, non. Isto non, isto acabouse. A verdade é que agora teño moito máis interese porque tamén estou facendo un traballo de fin de grau, de curso, onde recopilo todas estas cantigas ou cántigas o que poda de Liñares, as maneiras de tocar das pandereteiras e de todo. Entón, claro, ese interese de saber, por exemplo, que nunha cantiga mencione a Edreira e ir con a miña avoa Olguita ou con meu avó Sergio e preguntarlle, oye, que é a Edreira? E me di, é un campo que aí está abaixo. Entón, coñecer estas cousas, saber interpretalas, saber preguntar, saber todo tamén é emocionante, porque relatan como se vivía, como se enamoraban, como se desenamoraban, como mataban, como todo. É unha historia, é un relato. Ou, por exemplo, a inmigración. Actualmente sigue habendo inmigración e máis aquí en Liñares a sitios como a La Habana, a México, a Argentina. Por que me atraen? Porque seguen sendo novos, aunque sean bellos. Que pasa? Nos xa non traballamos no campo, pero seguimos traballando. Seguimos enamorándonos e seguimos desenamorándonos. Así o ves. Cada que na misma hora antes de revoltar viña, de botarlle agua vela que arrimado de la tiña, viva la mar salada. El está cima do prado dixolle con cobardía que se vai a axudarse a ver la herba María, viva la mar salada.